Bueno, moitas grazas pola invitación. Bueno, eu o que traio aquí un pouco para amosar, digamos, o correlato na Galiza do que se nos presentaba para o caso de México e Laos. En realidad traio aquí un intento de construcción dun relato moi de longo plazo dun tema central na historiografía galega, tan central, digamos, que os primeiros traballos que inauguran a discusión sobre a propiedade colectiva en Galicia e a súa evolución histórica e a transformación histórica do seu manexo arrancan como mínimo dende as teses doutorais de Ramón Villares e Pejerto Saavedra, hoxe profesores eméritos. Quero dicir que hai unha trayectoria moi longa na que hai un montón de traballos e un montón de investigadores, algún deles activo, e un tema que en absoluto está pechado, é dicir, seguimos traballando e seguimos debatindo discutindo sobre ele. Entón, eu que vou traer aquí un pouco a miña visión particular desta evolución e desta discusión. Eu quería empezar primeiro con unha síntesis moi pequena de como se chega a pregunta de investigación. Isto, o que vou contar agora é moi obvio para unha parte dos que estades aquí, pero como hai unha parte aquí que é docente e además non solamente pensando nesta materia, sino na materia de metodoloxía que dou eu no mesmo máster, é moi importante pensar en como formular a pregunta de investigación. Entón, a pregunta de investigación se formula a partir dun debate que non é só historiográfico, sino que é un debate xenérico sobre o papel do colectivo e do comunitario en un abanico moi amplo de ciencias sociais. E para ser moi sintético, a idea da discusión parte de dúas grandes tradicións, en realidad de dous grandes autores, pero de dúas grandes tradicións. Unha, digamos, primeiro é a primeira que xurde históricamente, a que considera que o colectivo, a propiedade colectiva é ineficiente, e é ineficiente tamén para a sustentabilidade por un argumento moi simple, que é a idea de que o colectivo non ten regulación e, polo tanto, se o colectivo é de todos e non ten regulación, a tendencia natural do egoísmo individualista é esgotar o colectivo, e, polo tanto, a propiedade colectiva leva inevitablemente a insustentabilidade. Isto, aínda que é un argumento que xa aparece no século XIX, o traballo central e un traballo do ano 68 dun biólogo, Garrett Hardin, que publica un artigo moi famoso titulado The Tragedy of the Commons na revista Science. Frente a esta hai outra posición que hoxe diría que é dominante, pero non é que a outra desaparecera, que a que articula unha socióloga e politóloga norteamericana, Elinor Ostrom, que sin embargo acaba ganando o Premio Nobel de Economía, e a primeira muller que gana o Premio Nobel de Economía, que di o que plantea unha cuestión distinta. Dice, bueno, isto que plantea esta visión ultraliberal que articula Garrett Hardin da traxedia dos comuns e que o colectivo é ineficiente, ignora que non é verdad que os comuns non teñan regulacións, como nos acaban de explicar para o caso de México, sino que todo o contrario, quer dizer que existe unha amplísima regulación institucional en moitos espacios comunais ao longo da historia e ao longo do mundo que fai que estes comuns non solamente non leven a insustentabilidade, sino que ao revés son moitas veces moi eficaces para a xestión dos recursos naturais. Tamén estou hipersimplificando moitísimo a versión de Ostrom. Pero, claro, frente a estas dúas posicións, un pouco a pregunta de investigación que xurde dunha certa insatisfacción que neste caso provén da historia. E é que, en realidade, este debate está moi separado do contexto histórico, do contexto do manexo, sino que plantea, digamos, a cuestión da propiedade como un absoluto, non? A propiedade privada é boa, a propiedade colectiva é mala, a propiedade privada igual non é tan boa, a propiedade colectiva é boa, en calquera circunstancia e fora do contexto histórico. E claro, este debate se produce nun contexto no que hai tamén un inmenso corpo de literatura historiográfica a escala mundial que normalmente non é incorporada demasiado nestes debates, que plantexan, bueno, pues que efectivamente ao longo da historia existen diversos momentos onde vamos a poder atopar manexos comunitarios eficientes, outros nos que non. Temos que ter en conta cousas tan relevantes como cambio dun metabolismo orgánico a un metabolismo industrial, por poñer un exemplo obvio do que estamos a falar, que entón paga a pena fuxir desta idea
tan simplificadora da propiedade como elemento definitorio e intentar ver no longo plazo como se producen os cambios, as transformacións nas formas de manexo e que implicacións ten. Bueno, neste contexto nos pensamos que Galicia é un espacio preferencial para estudar isto no ámbito europeo basicamente pola importancia histórica e a pervivencia actual da propiedade colectiva. En Galicia temos unha figura moi específica, os montes veciñais en Mancomún, que son non son propiedade pública, son propiedade colectiva pero privada. Os propietarios son os veciños de un lugar polo propio feito de ser veciños. Isto non é unha propiedade que se poida herdar, que se poida transmitir, que se poida vender, non é propiedade pública, é propiedade privada, é propiedade colectiva e ten unha característica legal fundamental e que é imprescriptible, é inembargable, non pode desaparecer como tal. Como todos sabemos, históricamente isto é perfectamente matizado. Aquí temos o mapa da Galiza dibuixado en verde aqueles lugares onde temos montes veciñais en Mancomún, ou se son o 22% do total do territorio. Isto é o Barbanza, que é unha zona que estamos estudando nos de maneira específica, vedes que o porcentaxe é maior e o 36%. Bueno, históricamente, se nos vamos ao século XVIII, estaríamos falando dos 2,9 millóns de hectáreas que ten Galicia, estaríamos falando de perto de 1,8, 1,9 millóns de hectáreas de propiedade colectiva, non solamente baixo a figura de montes veciñais, pero de propiedade colectiva. Por lo tanto, isto de que é imprescriptible e inembargable, o que nos di a historia é que isto non foi así, é dicir, é un tipo de propiedade que pervive, que segue sendo decisiva na xestión do territorio, pero que no pasado tivo un proceso erosivo moi importante que temos que explicar e que temos que entender. E a paradoxa do caso galego é que este proceso erosivo é un proceso erosivo campesiño. As accións do Estado que en toda Europa e en todo o mundo intentan privatizar dende o século XIX a propiedade comunal, aquí van a fracasar e aquí van a ser as propias comunidades como mecanismo de defensa, pero tamén por outras razóns, que nos van a individualizar nas súas mans a propiedade colectiva. Entón, a situación actual sería máis ou menos esta, non? Temos 664.000 hectáreas de montes veciñais, pero temos tamén unha inmensa parte do territorio dividida en propiedade moi fragmentada. É dicir, temos perto de 1.700.000 titulares catastrais nun territorio de 2,9 millóns de hectáreas. Por lo tanto, temos unha superficie colectiva moi importante, de dimensións grandes, temos montes veciñais de 1.000 hectáreas ou incluso de 2.000 hectáreas, pero logo temos unha propiedade moi dividida e con unha enorme diversidade de organización institucional. Temos aldeas, temos parroquias, temos concellos, que é algo que se inventa o século XIX en Galicia, temos casas. O que non temos aquí é conflicto entre o individual e o colectivo. O que temos é unha relación moi complexa entre distintos espacios colectivos, porque unha casa en determinados lugares tamén é un espacio colectivo con tensións evidentes por moitas razóns dentro. Esta, digamos, sería a diversidade institucional que nos atopamos, digamos, ao longo de toda a idade contemporánea. E logo nos atopamos ao gran problema. O gran problema é este: os incendios forestais recurrentes, que máis ou menos dende mediados da década dos 70 do século pasado asolan no país, e que este é un gráfico para toda España, pero en Galicia sería unha evolución similar. Digamos, dende os anos 70 empeza o problema dos incendios e aínda hoxe non acabou, non? Cada poucos anos temos unha problemática moi vinculada aos incendios forestais. Entón, esta cuestión non é meramente unha pregunta académica, senón que tamén hai unha pregunta vinculada ao presente, na que normalmente a resposta hai moitas respostas, moitas delas moi pouco interesantes, pero a resposta que se soe dar ven sendo esta: o paso deste territorio enormemente dividido de sociedade campesina con moitos problemas de rendabilidade económica a isto, que é exactamente a mesma foto 60 anos despois, máis de 60 anos despois, dende a anterior, esta dos anos
esta é dos anos 50 e esta é do ano 2014. É dicir, a idea de se pasa de un territorio moi fragmentado de comunidade campesina a un territorio abandonado, hiperforestalizado, onde os incendios son un problema inabarcable. É dicir, unha resposta obvia sería temos árbores por enriba das nosas posibilidades para poder xestionar o territorio respecto á cuestión dos incendios. En realidad, hai unha parte de verdad nesta resposta. É certo, é evidente que os incendios están vinculados ao abandono agrario e a desagrarización, polo tanto, e a hiperforestalización, pero que non é tan certo isto de que o que houbera antes era unha comunidade campesina inmutable que non cambiou, que xestionaba o territorio da mesma forma no século XVIII e principios do século XX, sino que hai unha historia un poquinho máis complexa. Entón vamos a profundizar un pouco nesta historia tan complexa. Ben, basicamente tres momentos. Revolución liberal ata principios do século XX, segunda fase a dictadura de Franco, terceira fase a democracia, para entendernos máis ou menos. En realidad, un poquinho antes da democracia, no ano 68 empezaría a terceira fase. Bueno, na primeira fase, que respondería á revolución liberal, o que temos que decir é que este tipo de propiedade comunal legalmente desaparece, deixa de existir. O sea, a legislación liberal uniformiza legalmente os sistemas de propiedade e equipara a propiedade veciñal á propiedade municipal pública. En Galicia nunca houbera municipios, salvo un número moi reducido de casos, e a revolución liberal construe o territorio, reconstrue o territorio articulando en municipios, e estas superficies son municipais. Que o que sucede? Que isto, sendo así dende o punto de vista legal, non o é dende o punto de vista práctico, porque ningún destes concellos no século XIX fai o menor intento por xestionar de maneira pública estes espacios, sino que van a seguir sendo xestionados polas comunidades veciñais. Polo mesmo momento, ao longo do século XIX, se suceden varias desamortizacións co obxectivo de privatizar o territorio con moita importancia ao longo de toda España, pero no caso de Galicia e no caso da propiedade comunal, como vos decía, a desamortización non vai ter éxito, e aqueles montes veciñais que se van a individualizar o van a facer fundamentalmente en manos campesinas, articulando que hoxe é unha sociedade de labregos, é dicir, unha sociedade históricamente de propietarios, de pequenos propietarios campesinos. Ben, e esta sociedade de pequenos propietarios campesinos que se vai articulando ao longo do século XIX, principio do século XX, é unha sociedade ineficiente, vivida no atraso agrario, sin capacidade para desenvolver crecemento económico. Este sería, digamos, o tópico clásico do relato que se construiu en Galicia nos anos 60 e 70 sobre o seu pasado. Bueno, pois este tópico non pode ser máis incierto. Ao contrario, non me vou deter moito nesto, pero poño varias diapositivas con gráficos que non vou a detenerme para que vexades que aquí hai un traballo detrás de reconstrucción historiográfica moi potente, pero me interesa o relato. Bueno, pois ao contrario, nos atopamos con unha historia dunha agricultura en unha transformación moi intensiva entre finais do século XIX, crise agraria finisecular, e a guerra civil, como demostrou na súa tese doutoral. Aí tendes o vosso profesor Lourenzo Fernández Prieto, que demostrou isto na súa tese doutoral, pero tamén nos atopamos con unha transformación moi significativa no século e medio anterior, entre mediados do século XVIII e finais do século XIX. En términos de crecemento económico, é a agricultura que máis crece de todo o Estado español, é a agricultura que máis se intensifica, que incrementa máis a súa productividade, é dicir, unha productividade, unha transformación bastante considerable. E isto é algo chocante porque o relato e a mitoloxía que os galegos temos sobre o noso propio pasado agrario é radicalmente diferente a esta. Pero aquí hai digamos, o que é o canon historiográfico está aquí e non no relato do atraso. Ben, pois isto é inexplicable sin os montes. É dicir, este proceso de transformación e intensificación é inexplicable sin os montes. Pensemos, Galicia, 2,9 millóns de hectáreas, cerca de entre 650.000 e 700.000
según os períodos de cultivos, e o resto espacio non cultivado. E digo espacio non cultivado e non bosque, porque non son bosques. En Galicia non hai bosques. De feito, a superficie forestada é relativamente cativa, fai relativamente pouco. Entonces, en esta parte cultivada se van a producir unha serie de cambios e intensificacións das rotacións de cultivo, basicamente vinculada á introducción de cultivos americanos, o millo fundamentalmente, mas tamén a pataca, que digamos, van a permitir que a productividade agraria sexa moi alta. Pero esta productividade agraria, que é altísima e en crecemento ao longo de todo o século XIX e primeiro tercio do século XX, non sería posible sin o aporte de fertilizante que lle dan os montes, maioritariamente o aporte de fertilizante. Tamén nunha agricultura con unha intensificación ou con unha especialización gandeira moi importante, os montes tamén aportan alimento para o gando. Vale? E de maneira complementaria, e este é un pouco o texto que teñades para ler, tamén un aporte de alimentos, mediante un modelo europeo de roza, tumba, quema, os estivadas, vale? Que tamén, paradóxicamente, se intensifican ao longo do século XIX. Fixadevos que o monte aquí non é un espacio que non é en absoluto un espacio forestal, é un espacio vinculado ao agrario, que non se entende sin o agrario e no que as comunidades locais o que entenden é un espacio perfectamente integrado, vale? No que se suceden distintos manexos comunitarios. O colectivo non só é o forestal, o colectivo tamén son as entreaxudas entre casas, o colectivo a articulación das comunidades locais a través de festas, o colectivo é a defensa frente ás accións do Estado, é dicir, o colectivo é un proceso, é un concepto que vai máis alá do territorio que é propiamente dito xestionado de maneira colectiva, vale? Entonces, aquí temos un exemplo de estivadas. Esta é unha foto prácticamente do final das estivadas, unha foto que está no libro, na tese doutoral de Abel Bouyer, que foi un xeógrafo francés que estudou o modelo agrario de Galicia a mediados do século XX, e tomou esta foto, non se sabe moi ben cando, pero entre os 60 e os 70, e cando el fixo o seu traballo de campo. E bueno, aquí vemos un exemplo deste incendio controlado do mato que despois vai traer acompañado un cultivo. Aquí hai lume, pero aquí non hai incendio. Aquí hai lume, pero non hai incendio. É dicir, hai un manexo campesiño do lume, pero non hai un problema de incendios. Paradóxicamente, os problemas dos incendios vai aparecer cando desapareza o manexo campesino. Ben, entonces, pasamos a segunda fase, que está mal posta no PowerPoint, porque tiña que estar aparecer aquí a segunda fase e non aparece. Bueno, a segunda fase é a que aparece coa dictadura franquista. A dictadura franquista é o primeiro Estado, o primeiro modelo de Estado contemporáneo en España que ten capacidade real para incidir no territorio rural, sobre todo no territorio rural da parte norte, que era algo que lle costará moito o Estado liberal ter capacidade de control e de coñecemento e de acceso ao territorio. Outra cosa é o mundo mediterráneo, pero no espazo atlántico e cantábrico o control do territorio era moito máis complicado. Entón, que vai facer a dictadura? A dictadura vai facer o seguinte: primeiro, vai facer efectiva esta desaparición legal da propiedade comunal, a vai facer efectiva porque vai a ter suficiente control sobre os concellos como para que estes asuman a titularidade de verdad, e facendo efectiva esta expropiación vai a desenvolver un intensísimo programa de repoblación forestal, que é a que vai acabar convertindo a Galicia en un territorio de árboles, que non de bosques tampouco, porque estos non son bosques tampouco, sino que en realidad en un territorio de monocultivo forestal. Primeiro durante a dictadura e coacción do Estado con piñeiros, e despois, a partir da década dos 70, máis xa pola acción individual ligada á expansión do mercado e ao abandono agrario, con eucaliptos, que é, digamos, a base do que somos hoxe. Somos un país fundamentalmente productor de eucaliptos, vale?
E isto vai ser moi importante porque nos introduce un elemento de explicación do que vai a ser o abandono agrario, porque o abandono agrario en Galicia e en toda España non se vai producir só polas inevitables leis do mercado que van a traer consigo a industrialización e a revolución verde, sino que isto vai suceder básica e fundamentalmente por unha acción consciente co exército e a Guardia Civil do seu lado levado a cabo por un estado dictatorial. E o que vai facer este estado dictatorial basicamente vai ser separar da economía campesina que precisaba dos montes para sobrevivir, vai a separar unha parte sustancial do territorio destas comunidades campesinas, rompendo as lógicas de equilibrio. Claro, cando chega a industrialización da agricultura a España e a Galicia, que chega 20 anos máis tarde que no resto de Europa, vai entrar a partir da década dos 60 e non despois da Segunda Guerra Mundial, cando chegue o vai facer nun contexto de economía campesina destruída e que non ten capacidade de adaptación, non ten capacidade de sobrevivir. Pincelada, a industrialización da agricultura en Galicia é basicamente a base de especialización gandeira, fundamentalmente especialización láctea, e isto se vai facer, paradóxicamente, sin contar co territorio dos montes. Por qué? Pois porque a especialización láctea se pode facer de maneira moi intensa gracias á alimentación xerada con cultivos intensivos na zona de cultivo, pero sobre todo coa importación de piensos que vai ser crecentemente relevante a partir da década dos 70 do século XX. É dicir, temos por un lado unha acción do Estado, por outro lado a penetración do mercado coa industrialización da agricultura, que xa nos anos 70 nos vai explicar por que xa non só nas superficies de montes veciñais, sino tamén nas superficies privadas vai a penetrar o eucalipto, vai a penetrar a forestalización e digamos, a desarticulación do territorio se vai a producir da mesma forma no espacio colectivo e no espacio privado. É dicir, que é máis eficiente e que é máis ineficiente, a propiedade colectiva ou a propiedade privada? Bueno, a resposta que nos dá o caso galego é que sin ter en conta as transformacións do longo plazo e o contexto histórico, esta resposta no abstracto non ten sentido. Bueno, teño aquí varios gráficos, pero paso deles. Vou á parte final. A partir do ano 1968, que non 1868 como parece aí, que está mal. No ano 1968, en plena dictadura, se aproba unha lei, a primeira lei que recoñece a propiedade vecinal, a primeira lei de montes veciñais en Mancomún. Por que se aproba isto na dictadura? Porque a dictadura franquista é respetuosa coa propiedade colectiva? Non, sino porque todo este proceso de forestalización leva a unha inmensa conflictividade social na que por primeira vez empeza a aparecer o incendio como mecanismo de protesta. É dicir, os árboles son alleos á comunidade campesina, o Estado está repoblando manu militar e os bosques, os campesinos protestan de maneiras moi diversas, pero unha das maneiras que teñen para protestar é incendiando eses espacios forestais. Entón, a dictadura e os enxeñeros forestais dicen: necesitamos árboles porque necesitamos pasta de celulosa. No ano 60 se abre a fábrica de celulosas en Pontevedra, primeiro paso do que se está dando agora coa proxecto de Palas de Rei. Entonces, necesitamos pasta de celulosa, necesitamos asegurar a viabilidade forestal. Entonces, vamos a intentar convencer as comunidades locais de que non nos quemen os bosques. Como? Devolvéndolles a propiedade e dándolles unha parte dos beneficios dunha xestión forestal que o obxectivo era que seguira estando nas mans do Estado. Bueno, o proceso de evolución non vai ser fácil, vai durar no seu período de maior intensidade dende mediados dos anos 70 ante mediados dos anos 80, pero é un proceso que aínda non rematou, é dicir, aínda hai superficies en Galicia susceptibles de ser devoltas como veciñais, pero en gran medida esta estrategia
que se vai reproducir en dúas leis posteriores, unha estatal no ano 80 que reformula do 68 e outra autonómica do ano 89, estou falando de memoria, que é a base legal pola que se xestionan hoxe os montes veciñais en mal común. E en gran medida, ou polo menos durante un período de tempo, esta estrategia é exitosa, que decir, o manexo dos montes veciñais devoltos vai seguir sendo fundamentalmente un manexo forestal. O que pasa que polo camino, e de aí vou acercándome ao da imaginación que estaba no título, polo camiño resulta que este cambio institucional vai modificar a lógica da propia comunidade. E vou rematar a miña exposición con esta descripción. A bella comunidade, a comunidade campesina dominante no século XIX, o monte era entendido e era xestionado como un espacio de xestión dos recursos que se facía non de maneira individual, sino dende a casa. É dicir, a propiedade era colectiva, pero a xestión era non individual, sino da casa. Vale? É dicir, porque o mantemento da agricultura dependía desta xestión. Non vou a repetir da casa, vou decir individual, pero aceptemos que non quero decir individual. E polo tanto, este manexo nin era nin pretendía ser equitativo. É dicir, todos tiñan acceso ao monte comunal, pero os beneficios dese aproveitamento dependían en parte do tamaño da casa. É dicir, non era o mesmo unha casa forte con varias vacas que unha casa sin vacas, ainda que había mecanismos de entreaxuda e de eu te axudo co traballo e eu te presto as vacas para arar, é dicir, había mecanismos deste tipo, pero non era unha comunidade en absoluto equitativa nin igualitaria, ainda que xogaba un papel de seguridade social moi importante. É dicir, aqueles que tiñan moi pouco e que non podían sobrevivir só coa súa propiedade individual, o monte era un elemento, digamos, de compensación social esencial. Pero non estamos aquí non hai nada do mito da comunidade campesina igualitaria, nin nada polo estilo. Pero isto é moi importante, porque a lei de 1968 e as outras dúas van a inventarse unha comunidade que nunca existiu. Van a inventarse unha comunidade que en primer lugar, unha comunidade democrática, que é xestionada a partir de un representante de cada casa. Por certo, agora isto está cambiando, pero no seu momento, frente ao que pasaba no século XIX, onde na xestión do monte o papel das mulleres é moi relevante e no coñecemento do que hai que facer no monte o coñecemento das mulleres é moi relevante, cando isto se convirte nunha cousa democrática da lei do 68 e da lei do 80, o representante de cada casa sempre un nome. Hoxe xa non é así. Hoxe xa temos moitas mulleres nas comunidades de montes, incluso moitas mulleres presidindo comunidades de montes. Pero en todo caso é unha comunidade democrática. É unha comunidade democrática que ademais pretende ser igualitaria, é dicir, os beneficios teñen que ser exactamente os mesmos para cada casa. Estos poden ser vía reparto de beneficios, que se produce en moi poucos casos, ou poden ser vía indirecta. Normalmente moitas destas comunidades o que facían e o que siguen facendo moitas delas é exercer casi como se foran institucións públicas paralelas, é dicir, realización de obras, camiños, xestión de crear un espacio colectivo ou incluso un bar na comunidade para que a xente poda ir a facer a festa. É dicir, un pouco xogan este papel e completamente fora do sector da relación coa parte agraria e fundamentalmente forestal. Que o que sucede? O que sucede é que máis ou menos a partir do momento no que os incendios empezan a ser un problema, e empezan a ser un problema crecente, moitas destas comunidades, e temos aquí o mellor exemplo, temos aquí o presidente da comunidade de Montes Veciñais de Baroña, que quizáis o mellor exemplo de todas as comunidades que eu coñezo que fixo esta reinvención ou esta reimaxinación do que é o comunal noutra dirección diferente, empezan a darse conta de que ese manexo monoforestal é inasumible
e que o impacto dos incendios non vai poder ser controlado se non se buscan outras alternativas. Entonces, agora mesmo está aparecendo un novo tipo de comunidade que parte desta, non da vella, pero que intenta pensar na lógica da vella comunidade. En que sentido? En buscar manexos multifuncionais, en a que os espacios comunitarios non sexan só espacios forestais, senón que sexan espacios forestais, pero manexo gandeiro, cultivos de diverso tipo, manter, digamos, espacios de mato, xogar un pouco o control da biodiversidade ou outro tipo de manexos distintos. Evidentemente, isto que estou facendo aquí, ou isto que intentei facer aquí, é un relato lóxicamente moi simplificado. Poderíamos falar moitísimo dos problemas das comunidades actuais, que son moitos, pero bueno, o obxectivo era outro, non? O obxectivo era entender un pouco este viaxe temporal, que é o que nos axuda a entender, dende o meu punto de vista, o porqué esta figura tan específica tivo éxito histórico e foi capaz de pervivir ata hoxe, e parece ser tamén que ten certo futuro, a pesar dos ataques e dos envites que ten. E eu non quero rematar, xa que se mencionou antes a Zapata e a la tierra pan la trabaja. Nosotros en esta presentación non o tiña, de feito quitei onte e agora me arrepinto. Rematábamos estas presentacións sempre con unha frase dun antropólogo mexicano, Leonardo Tirtania, que xogando con la frase de Zapata a transformaba dicindo, yo creo que expresa perfectamente este manexo comunitario de longo plazo, a sustentabilidade para quen a traballa. Gracias.